Ai, que sede. Que poñemos por aí, xefa? Digo, chiño, que faz? Cartos? Montei un bar, Esther. Hai que traballar. Digo, chiño, tes 4 anos. Por iso, con sorte se empezo agora terei pensión de maior. Agora deuche por aí. Ai, en fin. Veña, que lle tomamos? Auga, zume de laranxa, un té frío. Ai, pois mira, un zume non lle dicía eu que non. Vaso grande ou crianza? Crianza. Vaso normal. Crianza, entón. Pois sí, ese, veña. Marchando, xefa. Que deu agora por isto? Crianza. Por que te chama crianza? Como aos meniños. Xa me esquecía, quere tapa? A ver, pois, que tes? Pois teño tortilla, orella, petiscos de chourizo con pan e caldo. Ai, pois mira, un caldiño non me viña mal, Como non, comandante? Marchando! Aquí temos o zumiño, crianza, señora. Por que me chama señora? Non me chame señora. Perdón, xefa. Ai, Traiolle a tapiña dentro dun anaco. Sí, non te preocupes, vou tomando o zume. Ai, pero este zume... sabe moi mal. E logo que ten? Sabe como podre. Igual é que non está feita o zume de laranxa, crianza. É un zume que esprememos e guardamos en botella de vidro durante 6 meses para que teña un sabor máis único. 6 meses. Pero ti toleaches, digo, chiño. Se se fai co viño que é como un zume de uva, por que non se vai facer co zume de laranxa? Ten cada cousa. Deixa os profesionais traballar, por favor. Digo, chiño, que profesional nin que profesional. Que noxo, tráeme auga, anda. Ai, que demo. Vou, auga de manancial. O que sexa, sí. Vale. Por certo, Que? se lle querer tapa. Sí que quero, para quitar este sabor noxento. Veña, xa verá que queda encantada. En Casa Raposo nunca decepcionamos, señora. Sí, home, sí, que non me chame señora. Aí vai, vasiño de auga ben refrescante para unha rapariga moi guapa. Grazas, digo, chiño. Digo, chiño, isto chega moi raro. Isto é auga de manancial. Digo, chiño, É que un leva... produto natural, fresco e con esencias vegetais. Digo, chiño. É auga da poza que hai fora. Pero, como se che ocorre? Pero serás becerro. Ai, de verdade, todo é queixarse. Vou pola tapa. Vai, home, vai. Señora, Que? que non nos queda caldo, quentámolo tanto que se evaporou todo. Vaya, pois nada. Podo traerlle unha tortilla, se o prefire. Vale, pois veña, tortilla. Unha tortilliña por aquí. Ai, vai alucinar. No, alucinando xa estou. Temos un problema. Que pasou agora? Non nos quedan patacas. Podo traerlle a de ovos, só. Unha francesa, logo. Non, nos facémola aquí, galega, da terra. Digo, chiño, a tortilla francesa é a que non leva patacas, chámase así. Sí, xa o sabía. Marchando unha tortilla francesa. Xefa, mire, Que dinme na pasou? cociña que o aceite está moi caro e que non queda xa. Entón, Entón... Traio aquí un par de ovos e se quere levaos pra casa e xa os cociña cando chegue. digo, chiño, esta é a miña casa. Non, esta é Casa Raposo. Mira. Non ve aí o cartel? Acabouse, xa estou farta deste xogo. Mira, xa está, digo, chiño. Moi ben, só unha cousiña. A conta. 20 euros. Xefa, zume crianza, auga de manancial e ovos da casa. Un regalo. Ti toleaches, anda, déxate de parvadas, xa está. Non che vou pagar, Veña, a carteira. Anda. Dalle os cartos. Sí. Veña, trae pa aquí.